A Comisión Informativa de Transparencia e Administración Provincial, seguindo o orden establecido no orden de día que temos todos a disposición. O primeiro punto do orden do día, acta anterior, correspondente á ordinaria do 14 de marzo de 2018. Algo que comentar, algo que obxectar? Dámola por aprobada, entón? Vale, moitas gracias a todos e dámola por aprobada. O segundo punto, moción de Democracia Ourensana relativa á reprobación do presidente da Diputación Provincial de Ourense. Neste caso, cedolle a palabra ao propoñente da moción, pois se quere explicar o contido dela e o posicionamento de cada grupo. Se lles parece ben, vou ler solamente o último párrafo da conclusión. Dou por suposto que leron o contido, salvo que alguén me diga outra cousa en contra, pois leirei o último párrafo e as propostas. José Manuel Baltar pagó 21.538 euros de dinero público para figurar en el primer puesto de un fraudulento ranking de transparencia, con una picaresca de libro, ya que claramente compró el premio de la condecoración bajo una supuesta medición de transparencia que no es tal, por falta de objetividad en su medición, privando al ranking de cualquier tipo de valor. La única finalidad es la de aparentar, o como dice el refrán, presumir de lo que se carece y satisfacer egos personales. Y ya de paso incurrir en un posible delito de malversación que Democracia Ourensana estudiará llevar ante la justicia. Por ello presentamos al Pleno las siguientes propuestas. Primera, reprobar al presidente de la Ilustrísima Diputación Provincial de Ourense por su proceder picaresco y fraudulento, utilizando dinero público para figurar en un ranking de transparencia que carece de credibilidad. Segunda, proceder al cese de pagos desde la Diputación que directa o indirectamente tengan por objeto figurar en rankings de transparencia o cualquier otro galardón o distinción. Nada máis. Moitas gracias, presidente. Moi ben. Por parte de un grupo político, máis Bloque Nacionalista Galego. Por parte do Grupo Socialista, algo que comentar? Pois procedemos entón a votación desta moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben, moitas gracias. O terceiro punto do orden do día, moción de urxencia. Non me consta, señor secretario, que haya ninguna moción de urxencia nesta comisión, non? E cuarto punto, rogos e pregunta. Abrimos un turno de rogos e preguntas para quen estime oportuno. Sí, boa tarde. Boa tarde. Eu teño un rogo que é simplemente rogar, insisto, que a maior brevidade posible se nos contesten as preguntas que temos formuladas tanto en comisións informativas como nos últimos plenarios, porque ainda estamos agardando por as cuestións que planteamos, que se pode ser o antes posible, se nos conteste as preguntas que temos formuladas a día de hoxe. Moi ben, pois moitas gracias. Algún rogo, algunha pregunta máis? Sí, Armando. Sí, hai como 15 días ou así saliu na prensa que se había cambiado, non lembro o nombre, unha ingeniera que antes estaba no Concello en infraestructuras, que agora está aquí na Diputación, non lembro o nombre. Bueno, pero imagino que sabe a quen se refire. Nada, temos entendido que é un posto de libre designación e en ese sentido, ou un posto de confianza ou algo así. En todo caso, gustaríanos ter algunha explicación se existe algunha razón do tipo que sexa, obxectiva ou subxectiva, ou porque non pensamos que ese nomeamento fora arbitrario, lóxicamente. Entón, bueno, se existe algunha razón que podamos compartir dese cambio dese traballador. Pois informo perfectamente porque son coñecedor do asunto e non teño ningún inconveniente en proceder a dar información. A praza desa persoa en cuestión é unha oferta pública de emprego con todos os trámites oportunos. É unha persoa que, con todo o procedimento, aprobou unha posición nesta administración. Unha vez aprobada esa oposición, pois, como ben saben, as áreas desta Diputación, había unha área que estaba libre desde a jubilación do seu titular, na área de infraestructuras, e procedeuse un nombramento para que esa persona dirixa esa área desde o momento da toma de posesión. Simplemente é iso. É dicir, primeiro, aprobación dunha posición, e logo a posteriori é unha libre designación, neste caso, a xefatura de área, que estaba vacante.
Alguna cuestión máis? Alguna pregunta máis? Sí. Boa tarde a todos e a todas. Eu esta cuestión trasladeilla xa ao vicepresidente da Diputación, pero quero que quede reflexada na acta, evidentemente, e quero que se poña de manifesto a forma de funcionar que ten esta casa a nivel institucional. Creo que non é correcta, é unha falta de respeto absoluta hacia os que non somos alcaldes do Partido Popular e que ainda encima, pois, polo que sexa, pois non temos a relación que debería ter, independentemente de que cada un teña a súa ideoloxía e cada un este enfrentado políticamente. Pero as institucións están por encima de esas cuestións. Ou eu así o entendo, e así o teño que facer no meu concello, que me exigen todos os días. Polo tanto, como esta é a Comisión de Transparencia, vou explicar o porqué, aínda que despois vai a pertinente comisión o tema en sí mesmo, que é os cartos, pero é que estamos falando da forma de proceder, e non me parece outra comisión que non sexa de transparencia e de administración local, para ver como se funciona, como decía, non? Bueno, como vostedes saben, son coñecedores, o campo de erva artificial de Ribadeo ten un problema. Ten un problema, dende fai moito tempo, no cal esta institución, o sabe ben o señor secretario, porque fixe un informe a petición do Concello de Ribadavia, xa teño dito moitas veces, exhaustivo, creo que ademais moi coherente, non o digo por facer a pelota, porque sabe perfectamente o señor secretario que cando teño que dicir algo digo, cando algo non me gusta, é a miña forma de ser, e polo tanto non ando por detrás, pero é que me pareceu máis asustado a realidade do que acontece. Bueno, en resumen, e falo de memoria, o que viña a decir era que a maioría de unha reclamación patrimonial que se podía dar con ese campo de fútbol por outra problemática que ahora non ven ao caso, que é moi longo para explicar, pois a maioría do importe que se tiña que aportar en caso de que esa resolución, se se fixera esa reclamación patrimonial, sería responsabilidade, se lle podemos chamar así, da propia Diputación. O teño dito. Nunha cantidade moito máis elevada, incluso, para o Concello, menor, perdón dito, tamén por o secretario, creo que era un 7%, se non recordo mal, señor secretario, non sei se recorda, pero creo que era un 7%, non sei. O que recordo que eran as porcentaxes que se... É dicir, esa obra foi cofinanciada no seu momento por 3 administracións, Confederación, Deputación e Concello, e o que decía que a responsabilidade teria que seguir as mesmas porcentaxes que a acción. Bueno, en todo caso, o Concello de Ribadavia, con toda responsabilidade, con toda honestidade, creo que ademais con lealdade institucional, pois ven levando este tema sin salir aos medios de comunicación, sin tan siquiera facer alarde de ningún tipo, si cando tiñamos ou non tiñamos acordos ou non nos deixábamos de ter. E aquí, fa un inciso ou un paréntesis, quero eximir, evidentemente, de toda a responsabilidade que non se busque o técnico ou o asesor neste caso, que é Bernardino, asesor de deportes, co cal eu teño mantido unha excelente relación neste sentido. E ademais temos tido, creo que a cordialidade perfecta, pero eu creo que non é o proceder, non é culpa de Bernardino, aínda que despois de falar con el tamén se me disculpou por outra serie de cousas. Bueno, a cuestión é que levamos unha modificación de crédito, me parece estupendo, de 230.000 euros. Pero é que non hai, a día de hoxe, o Concello de Ribadavia non ten ningún proxecto encima da mesa que avale cal é a cantidade de cartos que se ten que poñer. A mí non me vale doidas que me digan pois a Diputación ten que poñer isto ou outro. Volvo a decir, o Concello pon 100.000 euros que xa ten orzamentados, porque xa temos os orzamentos aprobados, non gracias evidentemente a quen sale a vendelo, e aínda por riba temos que ver como portavoz do Partido Popular, que ese é o problema, por eso traigo esta comisión, antes de que o Concello de Ribadavia teña información sobre canto vale o proxecto, si vale X, si vale Y, si a cantidade que ten que poñer a Diputación, porque
O acordo era que puxéramos a 3 bandas, e a mí me parece moi ben que o poña a Diputación e que despois o recupere. Xo teño dito en moitas ocasións, con total lealdade, pois o portavoz do Partido Popular en Ribadavia salga a decir, gracias, señor presidente, que se vai aportar unha cantidade para levar o campo de fútbol e non sei que. Eu levo moito tempo en política, xo teño dito moitas veces. Esa sei de que vai isto. Ahora, hai cousas que son intolerables, e esa é unha delas, porque vostedes, que son todos alcaldes, ou a moitos dos que están aquí, ou todos pertenecemos a gobernos, algúns non, pero casi todos, que dirían se lle pasase eso? Cando o Concello non ten nin proxecto, volvo a repetir, que avale a cantidade que van vostedes a poñer ese día. Non hai informe técnico de ningún tipo. Non hai ningún informe que lle digan ao alcalde cantos cartos hai que poñer e por qué. Claro, eu non son tan pouco intelixente como para salir á prensa, que é o que podría haber feito, a poñer o grito no ceo, porque non son tan pouco intelixente ata agora, pero me parece unha falta de respeto total e absoluta. E non digo por parte de ningún de vostedes, pero sí por o presidente desta casa, porque estou convencido de que o señor que fai iso é el. E como sempre acostuma, é unha actitud irresponsable, impresentable e que non é digna dun presidente dunha diputación. Porque se queren vender o produto, o Partido Popular, dese campo de fútbol, que non hai nada que vender, porque, por desgracia, é unha chapuza de moitas administracións, incluídas tamén, seguramente, na parte que nos corresponde ao Concello, pois o que se ten que facer é, cando sexa o momento, e cando leven vostedes a modificación, vai, presenta, fai unha roda de prensa, e ven del como se quere ir a inauguralo el solo antes de que se faga. Pero que o sepa, que non o sepa o alcalde de Ribadavia, e que salga así, me parece unha actitud impresentable, volvo a decir. E, polo tanto, teño que dar a miña queixa, porque non son formas. Aparte de que poderíamos entrar en cuestións de outro tipo. Xa volvo a decir, de outro tipo. Porque, vamos, volvo a decir, eu agora xa intentei corrixir unha serie de cousas. Ollo, con outra connotación, que tamén a quero deixar clara aquí, para que o recolla aí no vídeo e se recolla nada, que é, aparte de aproveitarse desa xogada e decir que a culpa é do goberno socialista que estuvo aí e de que todo o que queramos, moi ben, eso é política, despois se traslada a idea de que, claro, todo eso agora está a pelota en maus do Concello, porque evidentemente é o que é titular dese campo, para conseguir os permisos oportunos. Claro, como vamos a conseguir os permisos oportunos, señor secretario, se non temos o proxecto? Como lle vamos a pedir á Confederación que nos dé licencia para ese campo se non temos o proxecto? Como facemos unha modificación orzamentaria se non temos o proxecto? É que é unha actitude totalmente impresentable. Volvo a dicir, impresentable e irresponsable, que é o máis grave. E, polo tanto, eu terei moitos defectos, pero eu esas cousas non as fago como alcalde. E podo facer moitas. E podo facer moitas contra outras administracións, pero non as fago. Entón, home, por favor, xa está ben, porque volvo a decir, é que nos están metendo encima por a irresponsabilidade do seu portavoz e por o seu presidente, que estou convencido que é cousa dos dous, nun problema a todos. Porque se o alcalde mañá quere volver, e o Plácido sabe moi ben, que leva esta modificación e dice que a ver, en base a que se leva, pois metemos a todos un problema. Porque, claro, ao mellor o problema se me quere trasladar a min. Pois eu xa digo que eu levo moito nesto e tonto non son. Como decía un diputado de vostedes no Parlamento, tamén nos aportamos 2 coches. Xa está ben, home. É que, de verdade, me parece absolutamente impresentable. Ese rogo que conste en acta. Claro, é que é o que quero, para saber cal é a cuestión. Algún rogo, algunha pregunta máis? Bueno, pois moitas gracias e levantamos a sesión.